María Sampedro, portavoz do PP de Ribeira, carga contra o goberno tripartito por unha falta de previsión e sinalización na reforma da Praza do Centenario. A portavoz do PP de Ribeira, Mariola Sampedro, criticou con dureza a xestión do goberno tripartito na remodelación da Praza do Centenario. Sampedro destacou a falta de previsión que, segundo ela, levou ao caos na zona. A portavoz denunciou que, a pesar das advertencias da policía local que indicaban que non se debía abrir as rúas sen a sinalización completa, o alcalde decidiu permitir a circulación, provocándose un escenario de desorde na zona. Pois falar, ante esa falta de previsión deste goberno tripartito, pódese falar tamén dese caos absoluto no que estivo sumida a zona do entorno da Praza do Centenario, unha praza que, como sabedes, estivo pechado ao público por unha remodelación bastante grande e, polo tanto, abriuse o tráfico, a pesar das indicacións da policía local, que indicaban que hasta que non estivese sinalizada toda a rúa non se podía abrir porque iba a pasar o que iba a pasar, pero unha vez máis o señor alcalde, nun alarde de soberbia que o caracteriza habitualmente, abriu facendo oposición á propia xente, facendo oposición aos técnicos municipais dos que tantas veces lle gusta presumir e se lle enche a boca dicindo que el sigue as normas que lle marcan os técnicos municipais. Sampedro resaltou que a apertura ao tráfico sen as adecuadas medidas de seguridade e sinalización xerou problemas na rúa Miguel Rodríguez Bautista. Pero creo que non só o alcalde debe presumir deso cando a él lle interesa. Creo que debería sempre marcar unhas pautas de respeto, de diálogo e, sobre todo, de facer caso aos técnicos e non crear ese zafarrancho de combate que creou outro día na rúa Miguel Rodríguez Bautista. A portavoz do PP deu todo o seu apoio ao persoal municipal, que cualificou de serio e dirixente, pero pediu ao alcalde que respetase o traballo dos técnicos e promovese un mellor diálogo para evitar este tipo de situacións no futuro.